Aqueles voluntarios que queiran colaborar na recollida de plásticos nas praias da Ribeira poden acudir á convocatoria prevista para este sábado. Membros do Grupo Municipal de Emerxencia e profesionais ambientais de Greenpeace coordinarán os traballos que se desenvolverán entre as 10 da mañá e 1:30 da tarde, aproveitando a baixamar. Vimos que as praias do Concello de Ribeira están repletas desas microboliñas de plástico e, polo tanto, necesitamos tamén retirar a maior cantidade posible antes de que acaben ao final no fondo do mar, non? Porque pode ter unha afectación bastante importante na nosa flora e na nosa fauna mariña. E, polo tanto, pois, decidimos tamén coordinar eses esforzos de voluntarios e voluntarias, aos cales lle quero agradecer de antemán esa disposición, porque necesitamos baixar con coordinación e con un certo orde aos nosos areais. Estamos falando de zonas de parque natural e, por tanto, teñen uns valores ambientais moi altos que debemos preservar. As persoas que desexen participar deberán rexistrarse a través dun formulario dispoñible na web municipal. Ata o momento xa hai máis dun 100 de inscritos. En función do número final de voluntarios, establecerase o dispositivo por quendas en varios areais. Malia poñerse a fronte e asumir as competencias de limpeza do vertido, dende o Concello entenden que estes labores non poden deixarse únicamente en mans do voluntariado, polo que volven demandar máis recursos e persoal por parte da Xunta. Hoxe mesmo, dende o Concello de Ribeira, remitimos unha carta á Consellería de Medio Ambiente, á Consellería do Mar e mesmo á Presidencia da Xunta de Galiza para que establezan canles de coordinación e de información axeitadas. Como alcalde de Ribeira, o único contacto que tiven coa Xunta de Galiza, e non foi porque non estivéramos a disposición deles, foi unha carta no pasado xoves do Consello do Mar na que se nos dicía que a competencia para a limpeza de praias era municipal. Eu sigo dicindo que se isto, en vez de ser boliñas de plástico, fose chapapote, deixaríannos exclusivamente os concellos con estas limpezas? Eu creo que non. A Xunta de Galiza debe establecer canles de coordinación, de información e de vixilancia, de retirada deses residuos oportunas cos concellos nos que estamos véndonos afectados por esta catástrofe ambiental. Tamén o Concello de Muros está a asumir o plan de limpeza nas praias tras chegar a un acordo coa aseguradora da armadora do buque que perdeu a carga. Unha empresa de limpeza contratou a 18 traballadores locais que realizarán a retirada coa axuda de voluntarios. Nunha primeira fase serán os voluntarios os que desenvolvan tarefas de acondicionamento dos areais, para que posteriormente a empresa se encargue da retirada dos plásticos. Dende o Concello Muradán piden á veciñanza que non acceda aos areais para facilitar o traballo dos profesionais.